Teño un ano e poucos días. Escoito as persoas que viven nesta casa e aprendo cousas todos os días. Mamá ten outro nome que é Laura e, cando mamá chama por Tomás, sei que ese é papá. De vez en cando veñen outras persoas á casa. As que teñen arrugas nos ollos e sempre están rindo son a avó e a avoa. Tamén está Rula, que é pequeniña e vive dentro dunha gaiola. Sei que estou nunha idade complicada, porque o día menos pensado teño que comezar a falar, que é algo que non se fai todos os días. Falar facilita moitas cousas. Cando saiba falar, por fin, van saber que se choro de noite non sempre é porque teña sede ou me doi a barriga, senón porque ás veces soño cousas raras, que non entendo. As cousas que non entendo son moitas, aínda que hai unha que me preocupa especialmente. Nesta casa falan dunha forma moi extraña. A mamá, a papá e os avós, cando están comendo, por exemplo, escoitolles palabras como sopa, pásame o pan, un pouco de sal ou biscoito. Eu poño o oído, escoito e vou aprendendo. Rula é unha persoa diferente. Fala dunha maneira que se chama cantar ou asubiar, que lle escoita a mamá. Que ben canta Rula, ou asubía un pouquiño, Ruliña. Antes, cando estaba soa, ás veces intentaba falar como Rula, pero nunca sabía o que quería dicir. Como a Rula só sei dicir. Aínda que ese non é o problema, porque realmente ninguén fala como a Rula nesta casa. Mamá dille de cando en vez cousas lindas. A ver, bonitiña, aquí se trae o alpiste, mais dillo como fala mamá, sen palabras nin ruidos raros. O problema é que de escoitar falar a mamá, papá e os avós, eu xa sei polo menos 100 palabras como peido, pis, a nena ten fame, xa é de noite, esta nena é moi tranquila, moi lista, vai chover, e cousas así. Eu escoito e gardo esas palabras para min e repitoas por dentro. Hai moitas palabras que escoito que ainda non comprendo como quilómetro, enciclopedia ou empanada de xouvas. O problema que teño é que, por exemplo, mamá, cando fala de min con papá, di a nena está esperta. E de repente ven onda a mí e dime ai, miniña, que ya despertou. Ya despertaste, Clara? E eu sei que Clara son eu, mas aínda non sei por que me chama miniña, se eu son a súa nena. Papá fai o mesmo, está falando coa avoa e di a nena debe ter fame, e ven e dime Clara, cosita, tienes hambre? E eu abro moitos ollos, intentando comprender que pasa por aí, por aquí. É unha situación extraña, que se repite continuamente. Entre eles non, mas comigo cambian de forma de falar. E agora estou nun dilema, porque penso que están esperando a que eu me poña a falar un día destes. Eu xa sei dicir mamá, en segredo. Mamá. Digo cando estou soa, porque quero practicar e teño medo de que cando o vai a dicir por primeira vez me saia mal. Mas o meu dilema é que non sei se botar a falar como falan meus pais cando falan entre eles e como meus avós, ou se poñerme a falar desa outra maneira que me falan a mí. Rula polo menos sempre fala igual. Eu é que os meus pais non os acabo de entender. De momento vou esperar un pouco, a ver se se aclaran, aínda que, se non queren que me falen con a eles, as súas razóns terán, digo eu.